O Consello da Xunta deu luz verde esta mañá á posta en marcha dunha serie de medidas sociais, ambientais e laborais, todo coa fin de mellorar en diversos ámbitos dentro da comunidade galega. Unha das medidas a destacar foi a autorización dun concerto social para garantir a xestión do programa básico durante os vindeiros 4 anos. Este programa está destinado a apoiar a fogares con menores en situación de pobreza severa. Se demoslle luz verde a que o concerto social para a xestión do programa básico, que se xestiona conjuntamente entre as comunidades autónomas e o Goberno central, hai unha serie de modificacións e de condicionantes que introducimos para a súa xestión, explicar ahora a conselleira, e o que queremos é dotalo da maior estabilidade e flexibilidade posible. Estamos falando dunha cantidade moi importante, 24 millóns de euros para os próximos 4 anos, e, por tanto, ten que seguir servindo, como a toda agora, para reducir as taxas de pobreza que existen en Galicia. A conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, salientou que este sistema de axudas, baseados en tarxetas para mercar produtos de primeira necesidade, é unha evolución da pioneira tarxeta básica, que beneficiou a máis de 75.000 persoas durante a pandemia. Prevese que 8.000 galegos accedan este ano a este recurso cun investimento de máis de 24 millóns de euros. A Xunta tamén aprobou a reprogramación dos fondos europeos para dirixir 30 millóns de euros á reconstrución das zonas afectadas polos incendios deste verán. Parte deses fondos destinaránse á construción e mellora dunha serie de bases aéreas. Ademais, incluiránse actuacións para fortalecer a innovación, a vivenda accesible e a resiliencia hídrica, nunha reorientación estratégica consensuada coa Comisión Europea. O que fixemos dentro da programación máis amplia é reprogramar 30 millóns de euros para adicalos a diferentes intervencións que buscan avanzar na recuperación das comarcas afectadas e mellorar a prevención. Por lo tanto, estes 30 millóns reprogramados vanse a dedicar a reconstruir infraestructuras públicas e ambientais danadas polos incendios. Nesta parte haberá, vai dedicada a esa colaboración que temos cos concellos. Iremos asinando convenios para colaborar na restitución de bens municipais danados polos incendios, era unha das liñas de axuda. Tamén sustituir equipamento que fora afectado ou danado polos incendios, motobombas, vehículos todoterreo, as reparacións que sexa necesario facer. E tamén, como anunciei no Parlamento, mellorar as bases aéreas que a Xunta ten espalladas polo territorio galego para combatir os lumes. O Consello da Xunta tamén deu un paso clave para a mobilidade da provincia de Lugo coa aprobación definitiva do proxecto de trazado do desdobramento do treito Nadela á Pobra de San Xiao. Trátase da fase final para converter o actual corredor nunha autovía que conectará Lugo e Sarria. A intervención suporá un investimento de 37,4 millóns de euros e abranguerá 13,5 km de nova calzada paralela actual, con 2 vías por sentido. A Xunta xa está a supervisar o proxecto construtivo para licitar as obras e comezar os traballos no 2026, cun prazo estimado de execución de 30 meses. Con este acordo que hoxe tomamos, a aprobación do proxecto, queda rematada a autovía entre Lugo e Sarria, que vai dar servicio no eixo que atraviesa aproximadamente a 100.000 veciños e veciñas. Este proxecto que vai permitir é realizar o desdobramento do último treito que quedaba, o treito entre Nadela e a Pobra de San Xiao, e o investimento, este proxecto, vai supoñer 37,4 millóns de euros cando se licita. Son 13,15 kilómetros que atravesan varios concellos, Lugo, o Corgo, o Páramo e remata na Pobra de San Xiao, no concello de Láncara. O obxectivo, unha vez que está aprobado o proxecto, é licitar as obras inmediatamente e poder inicialas no ano que ven, no ano 2026, unha vez que estén iniciadas. A previsión que consta no proxecto que os aprobamos é unha execución de 30 meses. Por lo tanto, empezando o ano que ven, a partir de aí 30 meses para rematar completamente a transformación desta vía rápida nunha autovía. Por último, a Xunta dotará as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar dun novo protocolo para previr e actuar ante situacións de violencia nos domicilios. O documento foi elaborado polo ISGA en colaboración coa Consellería de Política Social e será posto a disposición dos concellos e empresas do servizo. O protocolo inclúe medidas de prevención, seguimento de incidentes e formación específica para que estas traballadoras poidan desenvolver o seu labor con seguridade e confianza. A prevención é contra calquer tipo de violencia que poidan sufrir estes traballadores no eido laboral, física, psicolóxica, sexual.
E ahora mesmo unha proposta, insisto, e haremos traslado a CEGAN, cumprindo o noso compromiso, e traballaremos conjuntamente cos concellos, recordo que o SAF é un servicio de titularidade municipal, para implantalo. As medidas son, hai varias medidas, destacarlles as máis importantes, realizar unha avaliación dos riscos nos domicilios, en cada domicilio, especialmente en aqueles que poden ser máis conflictivos, prever, cando sexa necesario, acompañamento temporal da persoa que se desplace ao domicilio, do profesional do SAF, e registrar e dar seguimento a todos os incidentes que se produzan, por suposto. Con estas medidas, o Goberno galego segue a poñer en marcha propostas que buscan reforzar o ámbito social, ambiental e laboral.